Dende Madrid chegan máis complicacións pros autónomos. A partir de xullo van ter que emitir un código QR con cada factura digital para que o control de Facenda sexa máis doado. Os que non cumplan, ademais, vanse enfrontar a multas. Ana leva 6 anos á fronte da súa herboristería como autónoma e xa se prepara para o novo sistema de facturación. Con un programa que xa me fai as facturas numeradas, pon a hora, pon o número e todo. No seu caso, como autónoma, deberá aplicar a normativa a partir de xullo. Las sociedades a partir del 1 de enero de 2026 y los autónomos a partir del 1 de julio de 2026, pero solo los que utilicen programas de facturación. Polo momento non afecta aos que facturan de xeito manual con follas de cálculo ou Excel. Verifactu é o sistema de Facenda para garantir a veracidade das facturas. E se se acolle o Verifactu, xa no momento que facturan, pois xa os datos se lanzan automáticamente para a Hacienda. Quen non se acolla o sistema Verifactu ten que quedar o rexistro disponible para cando a Axencia Tributaria pois o solicite. Ademais, o programa que usen terá que estar certificado. Os autónomos denuncian que os tratan igual que as empresas con máis traballadores e departamentos específicos para levar a contabilidade. É unha obriga máis que nos vai a complicar a vida e, ademais, con unhas repercusións económicas en modo de sancións que son tremendamente importantes. En Galicia hai uns 200.000 autónomos e prácticamente 120.000 non teñen traballadores ao seu cargo.